Leis que devoltan as mulleres ao cuidado dos dependentes, das nenas, dos nenos, dos maiores. Pasan os días, home asasina a muller, algúns medios din que a mataron, todas e todos e o lamentamos moito, gardamos un minuto de silencio e así sucesivamente. Vivimos no día da marmota en canto a violencia de xénero. Fálase de transversalidade sin aplicala en ningunha consellería. Recórtanse os dereitos sociais, os servizos públicos e os medios que teñen as mulleres para abandonar a situación de violencia. Reformase de feito regresivo a educación pública. E logo pregúntanse por qué se perpetúa a violencia de género. Dende o inicio na Comisión de Igualdade, que estuda precisamente a situación de violencia de xénero no noso país, como xa se dixo aquí, houve múltiples comparecencias denunciando o incumprimento das leis de violencia de xénero, a ausencia de medios, a descoordinación, a ausencia de formación. Teñense denunciado situacións extremas reais por mulleres que sufriron violencia de xénero e ni unha sola medida se tomou por parte do goberno galego. Todo o contrario. Neste tempo, desde que se iniciou a comisión, votaron en contra da coeducación, votaron en contra de ter en conta, valga a redundancia, o termo feminicidio e o que isto implica, votaron en contra de tomar medidas concretas, caso do debate do Estado da Nación, votaron en contra de investigar o asesinato dunha muller no Hospital de Ourense, etcétera, etcétera, etcétera. Pero logo, lamentanse moito e botan as mans á cabeza. Está claro que non imos rematar coa violencia de xénero nunha legislatura, nin en dúas, nin en tres, pero obriga do goberno a loitar contra ela con medidas sociais, políticas e económicas. O medio rural é, como se dixo aquí, e como estamos a ver na Comisión de Igualdade, o maior esquecido, onde máis afectan precisamente a falla de recursos e de servizos públicos, onde afecta, por exemplo, xa se mencionou, a falla dun transporte público ou a dificultade que poden ter algunhas mulleres de chegar a un punto onde poidan denunciar o agresor ou mesmo a dificultade de poder moverse e de poder abandonar a vivenda do agresor, onde non chegan esas axudas á vivenda que agora xa nin hai, pero que nin siquiera chegaban antes. Onde moitas mulleres nin sequera poden permitirse denunciar, porque, como xa se dixo, o seu testimonio é posto en cuestión moitas veces pola persoa, polas forzas e corpos de seguridade do Estado ou pola Guardia Civil que a vai a atender, ou, pois, na situación social na que todos os veciños e veciñas se coñecen, non lle permite a muller que non ten medios, ir a denunciar porque despois non vai ter de que vivir e ademais vai crear unha problemática engadida. E que acceso teñen a xustiza as mulleres que viven no rural? Se en moitos xulgados estánse a acumular os expedientes. Se o Partido Popular, unha vez máis, no debate do Estado da Nación, só fai dúas semanas, votaron en contra dunha resolución que pedía dar medios á xustiza para resolver os expedientes e crear xulgados de violencia de xénero. Que formación teñen os axentes xudiciais? Que formación teñen as forzas e corpos de seguridade do Estado? Que formación teñen os profesionais e os profesionais sanitarios que teñen que atender e detectar posibles casos de violencia de xénero? En violencia de xénero son innumerables as medidas que se poderían tomar para prevíla e para loitar contra ela. Dado que esta iniciativa fala en concreto, que imos apoiar, por certo, de unha campaña de concienciación contra a violencia de xénero no rural, plantexamos unha emenda de adición con dous puntos na que se engade precisamente a solicitude de que a Xunta organiza a formación dos profesionais e das profesionais públicos nese sentido que poden atender a posibles vítimas, formación obrigatoria, porque a cuestión de igualdade non pode ser optativa e evidentemente ten que computar como formación continua para que non vaya en contra dos dereitos laborais do persoal público, e que se avalíen anualmente as medidas para saber se teñen utilidade real, porque iso non se fai, se trae un informe sen avaliación. A violencia de xénero, remato xa, combátese con medidas reais, económicas, sociais e políticas, e non con minutos de silencio e con laciños morados, e logo pois, practicando ou modificando, legislando contra os dereitos das mulleres. Gracias, señora Xoia.